No programa de hoxe, queremos comprobar se Trisha Fernández é tan maravillosa como parece. Para isto, agochamos cámaras e micrófonos na cafetería dun hotel onde Trisha quedou cunha amiga. Trisha coñece a Carolina porque participou como recanteira no lugar, así que nesta ocasión, unha actriz porase na pel de Carolina, e ela verá todo xunto a Lucía no control. Defenderá Trisha a unha paciente de cancro que quere reincorporarse ao seu traballo. Imos comprobalo. Comezamos a gravar a nosa cámara oculta. Trisha chega á cafetería xunto a súa amiga, que é a nosa cómplice. Quedou coa presentadora coa excusa de tomar un café e poñerse ao día. Na barra, moi cerca delas, está a falsa encargada. Pero un café, es un café, que necesito un café, por favor. A amiga auséntase un momento e pedimos á actriz que fai de empregada recuperada de cancro que entre en escena. Hola, Teresa. Sí, hola. Que tal? Que tal? É que preguntei en recepción e dixerme que estabas aquí. Sí. Eu son Marián. Traballo aquí, non sei se sabes que estaba con unha baixa por enfermidade. Sí, Marián Fonce, xusto estaba. Sí, Marián Fonce. Que tal? Como estás? Pois moi ben. Feliz de verte tamén, de estar aquí outra vez, de volver un pouco á miña vida normal, á rutina. Está falando por teléfono, é dicir, non se está enterando de nada agora mesmo. Te estaba desando contarvos que me deron a alta. Estás me dicindo que xa te queres incorporar Sí, de sí. novo ao traballo. Ei, acaba de conectar. Pero como vai ser iso, no? Sí. A ver, ti estás enferma, tes cancro. No, xa non. Perdona. Trisha mira a súa amiga asombrada, sen dar crédito ao que escoita. Por eso foi o primeiro que fixen vir aquí e parece que estou dispostísima, con todas as ganas do mundo para incorporarme, para o traballo, volver a miña vida normal. Uy, ya tiene cara de... Ten cara de circunstancia. Sí. Dicindo, esto non me parece normal. Pero, bueno, eu pensaba que a alta que che dou un médico era para incorporarte pouco a pouco na vidiña, pero non para vir a traballar, pois o típico, para poder xa sair sin máscara, que xa che vexo que non a levas, para poder ir a cursos, pero non para traballar aquí, menos na limpeza. Non te vexo eu capacitada físicamente para poder estar limpando. Ya empieza. Está diciendo, madre mía, non dá crédito. A min venme maravillosamente ben, porque quero recuperar a miña vida, Trisha non sabe moi ben se a nosa actriz está a pedir un posto de traballo ou xa traballaba no hotel, pero a súa indignación aumenta ante a actitude da falsa encargada. que estou totalmente capacitada para volver a realizar o traballo, sei perfectamente cales son as tarefas do meu Claro que te va traballo. a dicir o médico si está ali sentadiño na súa consulta e ala, unha alta, veña, e o marrón, pois, para min. Pois... Perdona. Perdón, por meterme. Con respeto e amor. Penso que a conversación non é moi axitada, non? Polo xeito no que lle estás a dicir. É un tema delicado. Está che dicindo que está ben, se o médico lle dá alta, dalle alta, pero penso que decir, o médico está ali sentado tranquilamente. No, perdón que me meta, sei que non nada meu, pero é desagradable estar aquí escutando como lle dixo iso a esta señora. No control, aplaudimos a contundencia das palabras de Trisha. Creo que poderías ter un pouquiño máis de tacto, respeto polos que estamos aquí escoitando, porque sona un pouco como... Sí, eu tamén me quedei moi sorprendida, vamos, non contaba con isto. Trisha levántase. A ver, espera. Que se levanta. Tú estás vendo esta muller que está a chorar. E tú aí... Bueno, non é o meu problema, quero dicir, eu traballo aquí, xa teño unha persoa que me está facendo, cubrindo o traballo desta persoa. Está emocionándose ela. E eu agora mesmo atopome con esta situación que eu teño que solucionar. Para min isto é un problema. A ver, para empezar, penso que isto non é unha situación, penso que é unha persoa con sentimentos, unha situación delicada na que se está dicindo que quere volver a traballar. Que contrates unha vez, aí xa non me meto, iso non é a miña cousa. Pero penso que hai que tratar a xente con un poquinho máis de humanidade. Me estou emocionando hasta yo. Porque, non, deixo xusto. Eu non sei se tú necesitas outro tipo de traballo, pero se eu podo axudarche en algo, Gracias. agora che dou o meu teléfono e axudoche a buscar algo. Gracias. Pero un pouquinho máis de corazón. A reacción de Trisha conmóvenos profundamente, pero pedimos ya a falsa encargada que
que force un pouco máis a situación. Qué bonito, ¿no? Un par de lágrimas y ya solucionamos ¿Cómo que un todo. par de lágrimas? A ver, vamos a ver. ¿Quién está por riba de ti? Perdón? ¿Quién está por riba de ti? Pois, e a ti, vouche dicir. Son unha clienta, non? Podo falar co responsable, se quero. Bueno, pois... non entendo por que te metes nesta situación. Porque non me parece agradable. Eu sinto moito, pero topache cunha defensora dos indefensos e non vexo ben que este unha persoa aquí chorando, que está enferma, que se acaba de recuperar, que quere retomar a vida, e que unha muller como ti, que polo visto estás moi tranquiliña aquí e moi cómoda, para dicir estas cousas se trate así, desta maneira. Eu entendo, bueno, incluso entendo a túa postura, pero é que esta muller... Como que incluso? Incluso, entendo a túa postura. A ver, esta muller ten cancro. Tiña. Trisha indígnase cada vez máis coas palabras da falsa encargada. Eu vexote co pano na cabeza. Pero... É que ten que ver iso? Como que se te está dicindo que tiña? Respeta. Bueno, Tú non pides respeto para ti. Non eres muller tamén. Gustaría verte nesta situación que te tratan así pola cara. a ver, isto é un tema laboral. Bueno, para empezar, é un tema que eu necesito solucionalo. Vale, será un tema laboral, pero estás falando cunha persoa. E dígoche como persoa que son, que por desgracia tamén sufrín moita discriminación e me trataron mal simplemente por ser como son físicamente. A ti molesta chorra que teña un pan na cabeza. Eu son negra, molestillo moitas veces a xente na miña vida. Non sei se tes problemas con iso tamén. Dame igual, sinceramente. Pero penso que hai que ser persoa e tratar a xente con respeto. Estoy temblando, tía, de la emoción. Que defensora total. Sí, estoy temblando. Eu non quero que estés facendo un traballo que non te vexo capacitada. Pero que eu estou Eu quero que volvas xunto ao médico, que pidas a baixa e cando por fin xa te atopes ben, te alimentes Pero que me ben, deu tomes algo. as vitaminas, volveste a incorporar. Pero sabes que pasa aquí? Que dá igual o que ti queiras. Ela ten unha baixa e o médico deulle unha alta. Claro. E vos, como empresa, tendela que reincorporar. Como empresa, tédela que reincorporar. Trisha teno claro, e fíxense no que lle di a continuación á nosa actriz. Se eres a responsable disto, terías que dar unha imaxe pulcra, non, o seguinte, non falar así a xente. E menos hai unha clienta que te está dicindo non, estou cómoda con esta situación. Entón, Deixounos sin palabras, pois che digo, hai un responsable aquí co que poda falar eu, por Sí, favor? sí, claro. Pois chamo porque quero pôr unha folla de reclamacións porque non estou conforme co trato que se dá neste establecemento. Trisha pide falar cun superior. A encargada chama a Carolina, que se fará pasar pola súa xefa. Nese momento, Trisha preséntase ante a empregada discriminada. E de verdade, che digo, non te coñezo nada, eu son Trisha, como te chamas? Marián. Marián, encantada, un gusto. Se te pode axudar no que sexa, se de limpeza, se de camarera, do que sexa un abogado para acabar con esta situación, conta comigo. Gracias. Trisha agarra a man da nosa actriz e escoita emocionada. É que viña toda feliz por poder incorporarme, sabes? Bueno, que ves toda encantada, pues porque podes volver ao teu traballo, que é o que che gusta, relacionarte outra vez e todo. E de repente, bueno, pues atoparte con isto, ¿no? Que... Porque había que verla a ela nesta situación. Mentres tanto, a falsa encargada explica ya a súa xefa a situación. Teño aquí unha clienta que resulta que está se poñendo no medio. Penso que quere falar contigo, non entendo. Pero bueno, xa dá que... Quero unha folla de reclamacións, así de sinxelo. Non entendo por que quere falar Porque contigo. quero unha folla de reclamacións. Porque queres a... Porque me quero queixar de que o trato aquí é, falando en plata, unha auténtica merda. Estades discriminando a unha persoa na miña cara e non me dá gana. Sí. Fala. Hola. Hola, dígame. Moi boas. Boas. Gustaríame pedir unha folla de reclamacións, por favor, se é posible. Pero que pasou? Pois que non sei o posto da persoa que me acaba de pasar o teléfono. Entendo que a encargada, pois, non sei, do servizo de limpeza ou do que sexa, dame igual, pero que está tratando aquí unha muller dunhas formas que penso que ninguén ten que aguantar e eu como un clienta non estou cómoda neste sitio así. E penso que ata denunciable. Trisha encarouse coa falsa encargada. Ofreceulle axuda á paciente de cancro e pediu unha folla de reclamacións para queixarse do trato que estaba recibindo. A nós non nos queda outra que saír para dicirlle que é maravillosa. Pero Trisha está tan metida na defensa da empregada que nin se decata da nosa presenza. Non sei como se permite ter unha persoa que se encarga de persoas desta maneira, a verdade. É denunciable. Estou ata por chamar a policía, se che digo, así de claro. Porque tía...
Estás temblando. Ey. Jo. Tía, que non era xusto isto. Claro que non era xusto. No, a mí non me mates. Mátate a ti, sí. A mí non me mates. Ai. É a historia de Carolina. Ti coñeces a Carolina. Te quero moito o respeto, te aprecio, te amo. Unha campeón. Isto pasou che dice verdad? Agora eu non estaba ali. Necesitábate ali a ti. Pois este programa Xente Maravillosa o que de alguna maneira intenta facer é denuncia social. Casos de discriminación, como por exemplo o que acabamos de contar. Esta historia de Carolina, a ela pasoulle, quiso reincorporarse e non puido reincorporarse ao seu traballo unha vez estaba dada de alta de pasar un proceso oncolóxico, cando xa estaba limpa. O sea, ninguén pode tratar así a outra persoa, porque antes que todos somos persoas. Nin mulleres, nin homes, nin enfermos, nin negros, nin amarillos, nada, persoas. O que isto nos demostra precisamente, unha vez máis, que és unha persoa maravillosa, que formas parte desta gran familia de xente maravillosa, que moitísimas grazas por ser así e por seguir sendo así. Moitas De verdad, de verdad. Como te quero. Linda.